Recrúa a seca en Galicia. Os concellos que se abastecen do Lérez recortan ao máximo o consumo de auga. O norte, a situación non é mellor. En Ames non poderán captar auga se o nivel do río segue baixando. E en Neda, camións cisterna tiveron que abastecer os veciños ante a peor seca da súa historia. Santiago e o Milladoiro están aínda máis preto. Quedou inaugurada unha senda peonil e ciclista que une as dúas localidades de forma segura. O obxectivo, reducir as emisións e fomentar a mobilidade sostible. A senda tivo un investimento de máis de 11 millóns de euros. Galicia prepárase para a fin de semana máis festeira do ano. 48 horas de celebración en gran parte da comunidade, marcada sobre todo polas festas de San Roque. Entre as citas máis agardadas, os festexos en Vilagarcía e en Betanzos. Boas noites, comezamos. A situación pola seca complícase. Os concellos que se abastecen do río Lérez están en alerta e recortan ao máximo o uso da auga. Se en 10 días non chove, terán que tomar medidas aínda máis drásticas. Así discorre o río Lérez este venres o seu paso por Monteporreiro. O caudal baixou tanto nos últimos días que a Xunta decretou alerta por seca nos concellos que se abastecen del. Responsables deses consistorios mantiveron nas últimas horas unha reunión telemática con Augas de Galicia para avaliar a situación. Polo momento non hai medidas novas. Temos caudal suficiente para poder seguir bombeando. Hai caudal aínda, pero segue baixando. A pasteira Ence xa deixou de captar auga do Lérez. É un problema moi importante, é dicir, o río Lérez dá para o que dá. Por iso se preparan pro que poida vir e xa fan cálculos. Calculamos que na semana do 24 de agosto tería que chover algo para poder manter o bombeo. E se non chove, terían que tirar das reservas do encoro do Pontillón do Castro. Polo que nos din as empresas concesionarias, podría darnos suministro entre 15 e 20 días. Os concellos afectados acordaron manter as mesmas restriccións. En Poio hai dúas parroquias con medidas aínda máis duras porque se abastecen doutros mananciais. Temos un depósito aí novo aí arriba de 4 grupos moi grandísimo, que é grandísimo, e non ten agua ninguna. Teño reservas de algúns garrafóns para algunha urxencia ou así. A suministración está cortada dende as 12 da noite ás 8 da mañá. Traballo en hostelería e saio sobre as 12:30, 1 da mañán. E moitas veces con esta calor, pois claro, queres darte unha ducha e non hai auga. A miña filla marca a 7 da mañá e se ten que lavar con agua, ten que deixar ali un caldeiro para lavarse un pouco. Menos mal que xa se ducha á noite. Chegabas ao mellor dunha verbena ou querías de duchar e non había auga, nin para cepillar os dentes, nin para nada. Os concellos que collen auga do Lérez acordaron tamén traballar na constitución dunha mancomunidade que xestione este prezado recurso. No norte a situación non é distinta. En Neda houbo que tirar de camións cisterna para repartir auga entre os veciños. Pasou de desbordar en 2023 a vivir a peor seca da súa historia. O río Velelle volve ser protagonista en Neda, pero esta vez por deixar os veciños sen gota de auga. Sí, a xente está pasando moi mal porque hai persoas maiores. Miren como baixa, prácticamente seco. O seu caudal xa non dá para abastecer a planta de tratamento. Non entra nin unha sola gota de agua nos nosos depósitos. Consecuencia directa, a presión da rede caeu por completo. Nas zonas altas as villas están mudas desde hai días. Hai outros que xa non teñen auga. Situación límite que obriga a isto, baixar coa garrafarrúa. Este camión converteuse no auténtico anxo da garda de dúcias de familias, dependen del para todo. Mentres tanto, prohibición absoluta, nin regar nin encher piscinas. Os técnicos afánanse en aplicar parches. O último, un enganche rápido para traer auga desde o encoro das Forcadas. Están nestes momentos intentando arreglar o problema desde Narón, esta agua nos abastece das Forcadas, intentando un bypass para suministrar máis agua que nos chegue aos depósitos. Urxencia dobre porque as empresas locais comezaron a tirar da rede pública. O consumo dispárase. Un recordo tanta sequía, vamos, ver todo tan amarelo. En tempo de crisis, reflexión do alcalde. Compre coidar as traídas dos manantiais e os pozos particulares. E iso tamén se deixou. E creo que temos que compaxinar, por un lado, o abastecemento municipal, pero tamén ese tipo de traídas. Que non ten pozo, pasou mal. Toda a xude pouca para frear a emerxencia. Neda mira o ceo, agardando unha chuvia que os mapas por agora non contemplan.
Ante esta situación vemos como están algúns encoros de abastecemento. Estes son os datos. O que ten o nivel máis baixo agora mesmo é o do río Con, en Vilagarcía, que está o 15% da súa capacidade. O de Baiona, un dos concellos que está en alerta, está o 39%. En un nivel moi semellante está o de Vilasouto, en Lugo, o 40% de reserva. Problemas tamén na provincia da Coruña. Na Conca do Tambre, os concellos toman medidas. No de Ames temen non poder captar auga se o nivel do río segue, Patricia Vilar, baixando. Si, o Concello fala dunha situación crítica e xa puxo en marcha un plan para evitar o peor dos escenarios, que sería ter que levar a cabo cortes na subministración de auga aos fogares. Din que a situación é máis delicada que a que se viviu no peor episodio de seca no ano 2017. Agora mesmo preocupa sobre todo a situación da planta de captación de auga de Lens, porque se o nivel do Tambre segue baixando podería deixar de funcionar. De feito, a baixada do caudal xa deixa o descuberto unha altura de 12 centímetros nesas tubaxes de captación. Agora mesmo aquí en Ames suspendeuse o rego de parques de xardíns e de hortas urbanas, pecháronse as fontes públicas, está prohibido baldear as rúas, lavar coches, encher piscinas ou lavar as fachadas, todo cun obxectivo: reducir o consumo para poder garantir o suministro de auga potable. Unha situación que afoga o sector primario. Unións Agrarias cifra en 164 millóns de euros as perdas no sector provocadas por estas secas, sobre todo pola reducción da produción de forraxe, pastos e auga para os cultivos e a alimentación do gando. A provincia da Coruña concentra máis da metade das perdas, segundo eses cálculos da Organización Agraria. Atopamos outra consecuencia deste tempo en Valdeorras, onde xa están en plena vendima, a máis temperá de toda a súa historia. As chuvias abundantes na primavera e unhas noites de verán menos calorosas do previsto axudaron a madurar a uva. Desde primeira hora da mañá comezan os traballos nos viñedos de Córgomo, en Vilamartín, aproveitando as horas máis frescas do día. Nunca antes empezara a vendima en Valdeorras na segunda semana de agosto. É a vendima máis temprana da nosa historia, é unha historia de xa 4 generacións da mesma familia dedicados á viticultura. É un verdadeiro hito empezar tan cedo, pois para nosotros foi un reto. Veu moito calor nestes últimas semanas. Bueno, adiantouse o ciclo. As chuvias viñeron cando debían, abundantes na primavera, e o verán non ten sido tan duro como poida parecer, o que garante a calidade da uva. As noites non foron tan calurosas, manteu unha temperatura constante 22-23 grados e iso axuda moito a madurar a uva. E claro, chegamos a estas fechas que xa está preparada para recoller. Agardan superar a colleita do ano pasado e chegar aos 8,5 millóns de kilos. Pues vamos cortando y separando la uva que vale y la que no también, porque hay uvas que están secas o que están podridas y eso a la bodega no le sirve. Hay que hacer de todo, de mucho, ¿sabes? Estar pendiente de los cargadores, de los vendimiadores. Parte desta uva, a escollida, vaise destinar á produción de viño tostado, unha tradición que están recuperando nesta adega e que require un secado da uva e coidados especiais. Se viven na provincia da Coruña e teñen previsto ir ao supermercado, teñan en conta que poden atopar algunhas tendas pechadas. Está convocada a partir de mañá unha folga de 3 días nos sectores de alimentación e distribución. Os sindicatos que impulsan o paro piden retomar a negociación do convenio colectivo. Os veciños de Santiago e da localidade lindeira do Milladoiro xa poden ir dun concello a outro a pé ou en bicicleta dun xeito seguro. Acaba de inaugurarse unha senda peonil e ciclista que conecta o aparcadoiro público do Milladoiro co centro da capital galega en 20 minutos. O obxectivo é conseguir que boa parte dos milleiros de veciños que cada día viaxan entre Santiago e o Milladoiro, con máis de 13.000 habitantes, cambien o coche pola bicicleta para reducir as emisións. Unha senda une os 6 kilómetros que hai entre o Milladoiro e a estación intermodal de Santiago, que xa está unida tamén por vía ciclista e peonil coa sede da Xunta. Que une dous concellos que teñen tanta vida entre os seus veciños como é Ames e Santiago, pois queda a partir de agora con casi 10 kilómetros a disposición de todos aqueles que o queran usar, que isto seguro que vai ser moitísima xente. Fixemos un esforzo de consenso.
Con dúas pasarelas de madeira e aceiro sobre os enlaces da autovía Anoia, a P9 e o periférico, na senda investíronse máis de 11 millóns de euros cofinanciados con fondos europeos. É a maior das que a Xunta está facendo en varios concellos galegos para promover a mobilidade sostible. En toda Galicia estamos facendo este tipo de actuacións, porque cada vez, xa digo, nos gusta máis andar, favorecen tamén a seguridade vial. Calculan que o percorrido entre o Milladoiro e o centro de Santiago será de 20 minutos en bicicleta e uns 25 minutos a pé. O Pazo de Meirás xa é oficialmente lugar de memoria democrática. O Boletín Oficial do Estado publica hoxe a declaración que salienta o inmoble como un dos espazos máis significativos para comprender a historia contemporánea de Galicia e España. A resolución tamén lembra que o Pazo, construído a finais do século XIX en Sada, foi un dos principais símbolos de poder da ditadura franquista. Máis asuntos, milleiros de clientes en toda a provincia de Ourense están sen conexión a internet nin teléfono fixo. Levan así desde a pasada medianoite. Andrea, por culpa de 2 incendios concretamente. Sí, a avaría continúa aínda desta hora e mesmo podería prolongarse ao longo desta fin de semana. A incidencia afectalle os servizos de internet e tamén de telefonía fixa, pero non os de telefonía móvil que funcionan grazas a antenas. Os afectados son os propios veciños daqui da cidade das Burgas, de Ourense, tamén de algunhas comarcas dos arredores, como Valdeorras, Trives, Celanova ou tamén o Carballiño. Dende a compañía de telefonía francesa din que están traballando arreo para solucionar a avaría canto antes. E un incendio forestal permanece activo no concello coruñés de Lousame, xa queimou preto de 20 hectáreas e deixou un rastro de fume visible desde toda a comarca do Barbanza. O lume comezou alrededor das 5:30 desta tarde na parroquia de Lesende. Na súa extinción traballan 9 axentes, 13 brigadas, 8 motobombas, 3 PAS, 9 helicópteros e 4 avións. Para evitar estes incendios, Abrilat despregou en territorio galego a chamada Operación Centinela, 35 patrullas que vixían os nosos montes con drons para unha observación desde o aire e cámaras tamén sobre o terreo. Nada se lles escapa a máis de 600 metros de altitude na contorna da Serra do Barbanza. As patrullas da Operación Centinela pretenden ser os ollos e a voz dos nosos montes. Tenemos que cubrir un área de 750 kilómetros cuadrados y tenemos que no solo hacer sentir nuestra presencia, sino que tenemos que apoyar a todo el sistema contra incendios de Galicia para que si detectamos algún tipo de amenaza o algo que pueda evitar un mal mayor, estemos siempre en el terreno. Para poder facer ese labor de vixilancia, pero tamén disuasorio, Galicia conta cunha orografía complicada, por iso cada zona ten o seu posto de mando. Aquí decídese cada día onde e como actuar. Que las patrullas lo usen como lugar de paso constantemente, ¿vale? No solo el puente, sino también la zona del fondo. Esto es una operación militar, nosotros analizamos todos los factores que puedan influir tanto en el terreno como en el clima para detectar el riesgo en cada una de las áreas. Dende aquí, Galicia visualízase como un mapa de cores onde cada día miden os riscos. Vale, perfecto. El índice de riesgo estamos en el mismo, ¿no? Elevado. Mantenemos hoy sí. Un pequeño conato de incendio que se informa a tiempo no se puede no convertirse en un incendio de proporciones descomunales como los que hemos tenido la desgracia de sufrir. O labor de prevención e vixilancia é para evitar os incendios denominados de nova xeración. O seu traballo prolongarase ata finais de setembro, sempre e cando o tempo o permita. Seguen activos varios incendios en España. Os que máis preocupan son o de Niebla, en Huelva, e o de Riglos, en Huesca. Neste último, a Unidade Militar de Emerxencias tivo que improvisar unha operación de urxencia para salvar das lapas algunhas das pezas máis valiosas do patrimonio artístico de Aragón. Vexan que historia. O lume achégase á pradeira de San Indalecio e os aragoneses conteñen a respiración. Na cima desta colina álzase a cuna do Reino de Aragón, o mosteiro de San Juan de la Peña do século XI. Efectivos da UME tiveron que improvisar un rescate de urxencia do seu rico patrimonio histórico. Recubriron de material ignífugo os capiteis románicos, sacaron cálices, cadros, imaxes e indumentaria de alto valor artístico, e tamén os restos dos 3 primeiros reis de Aragón, que descansan agora no Museo de Huesca. Finalmente, un oportuno vento desviou as lapas do santuario. O único dano foi o do portón que houbo que derrubar para acceder á cripta.
O lume, que comezou hai 5 días en Peña de Riglos, segue fora de control, xa calcinou 10.000 hectáreas. Neste polideportivo de Ayerbe están aloxadas as case 900 persoas evacuadas dunha dúcia de localidades. A las 4 de la mañana, sacar gente de 80 años de la cama, eso es, para mí ha sido tremendo. Había fuego al lado del pueblo ya, y entonces no era muy peligroso, pero se arrimaba. Os bombeiros confían en que a baixada de temperaturas e a previsión de chuvia para este sábado axude a apagar as lapas. Ademais deste incendio, hoxe declarouse outro na localidade zaragozana de Almonacid de la Sierra, que obrigou a confinar o concello de Alpartir. En Huelva a situación tamén é moi delicada. O incendio que comezou o luns en Niebla frea o seu progreso no norte, pero avanza cara a localidade sevillana de Aznalcóllar. Estímase que a superficie queimada se achega ás 38.000 hectáreas. E mentres nas zonas afectadas polos incendios esperan a chuvia, noutras partes as treboadas deixan precipitacións moi intensas. En Xaén, unha tromba de auga asolagou rúas e o pedrazo tamén causou estragos. Boa parte de España está en aviso por treboadas. O Goberno prorroga a vida da central nuclear de Almaraz ata xuño de 2030. Di que é unha medida excepcional polo alto prezo da enerxía, pero mantén o calendario de peches no resto das centrais. O Boletín Oficial do Estado fixa a nova data para o peche das dúas unidades da central extremeña de Almaraz. Poderán seguir funcionando ata o 8 de xuño de 2030. Unha prórroga de 3 anos que o Goberno xustifica polo impacto das guerras de Ucraína e de Irán nos prezos dos combustibles, pero que advirte non modifica o peche definitivo de todo o parque nuclear español en 2035. Sumar, o socio de goberno, rexeita a decisión e acusa o PSOE de incumprir os acordos alcanzados no seo do Executivo. O Partido Popular aplaudea, pero considera que é unha rectificación, din, feita ás agachadas. 14 de agosto, casi de tapadillo, publican en el BOE esta extensión de la vida útil hasta el año 2030 y ni siquiera la ministra ni nadie de su gabinete salen a explicarnos este cambio de opinión. Alcaldes e empresarios da comarca en que está situada Almaraz din que a prórroga é un alivio para 4.000 familias que dependen da nuclear, pero insisten en que é insuficiente. A situación en Ceuta segue a ser moi delicada. O Goberno Central e o Ceutí non se poñen de acordo sobre o número de migrantes que aínda quedan na cidade autónoma. Interior sinala que pode haber entre 2.500 e 3.000 e o Goberno de Ceuta apunta que poden pasar dos 10.000. Ao outro lado da fronteira, Marrocos desprega o exército e a policía ante a posibilidade doutra entrada masiva en España. Nas redes sociais circulan mensaxes que animan a unha nova movilización. O PP volve citar a Marlaska no Senado. Os populares fan valer a súa maioría e chaman o ministro do Interior o vindeiro xoves para que compareza e dea explicacións sobre a xestión desta crise migratoria en Ceuta. Grande Marlaska xa estaba citado esta semana, pero non acudiu. O Goberno xa avisou que tampouco se presentará nesta ocasión. Pola situación en Ceuta, no Senado tamén están citados o ministro de Exteriores, José Manuel Álvarez, e a de Defensa, Margarita Robles. En Colombia son xa 285 os mortos polo terremoto do pasado luns. Hai, ademais, case 400 persoas desaparecidas. Os traballos de desentullo continúan con cada vez menos esperanzas de atopar superviventes. O presidente do país anunciou hoxe un acordo con empresarios para a reconstrucción do departamento do Chocó, epicentro do sismo e unha das rexións máis pobres de Colombia. Imos con dúas imaxes do impacto do ser humano na natureza. Esta que ven é a aleta dorsal da candorca ibérica máis lonxeva da que hai rexistros. Chámase Toñi e nos últimos días foi avistada con varios impactos de perdigóns. As autoridades buscan o autor dos disparos que poderían afrontar unha sanción de ata 2 millóns de euros. E a segunda, nesta paraxe protexida da Arxentina, onde hai preocupación polo que moitos consideran xa un desastre ambiental. Un condutor pasou cunha furgoneta sobre a Pampa del Leoncito, unha área ao norte do país pola que está prohibido circular. O home percorreu case 1,5 km antes de quedar varado. Os expertos din que os destrozos que provocou nesta xoia natural tardarán un século en reverterse. A furgoneta aínda está ali e intentarán sacala cun helicóptero. Hielo.
Imaxes máis amables, de novo en Galicia, centos de persoas foron testemunhas hoxe da esbatuxada de Rábade. Unha carreira polo Miño con embarcacións caseiras, onde o importante é pasalo ben. Os veciños de Rábade tiveron hoxe unha das actividades principais das festas, a esbatuxada polo río Miño, unha especie de carreira onde o máis importante é gozar da travesía nunhas barcas feitas a man e, sobre todo, moi orixinais. A actividade é tan importante que ata veñen de Porto Rico a participar. Foi improvisado, pero última fecha da gira non pode faltar a esbatuxada de Rábade. Bad Bunny, que a famosa casiña dos seus concertos, iso sí, Papá Noel rouboulle algo de protagonismo. Del mesmo confesaba o tempo que lle leva a preparar todo. Este ano botámoslle moitas horas, levamos desde carnavales. Algo que non pasa sempre. Votamos, vamos a ver, a estrutura botáronse 2 días, pero empapelala ayer, a tarde empapelouse. Fiches o campo e a base está feita dun ano para outro. E sí, viron ben, unha embarcación do Mundial. Hicimos esta barca de fútbol de España como ganamos el Mundial, nos sentimos muy alegres, entonces hicimos esta barca y tamén esta Copa del Mundo. E Argentina tiña que ter participación tamén. Vamos 2 equipos, Argentina e España, e nada, a ver quen gana. Ya se sabe, pero a ver en esta barca quen gana. O certo é que volveron perder. Foi Papá Noel o que chegou primeiro á meta, pero o importante é que todos gozaron un ano máis da esbatuxada de Rábade. Non somos os únicos animais que buscan refresco nestes días de calor. As mascotas na China ata teñen o seu propio parque acuático. Son 5.000 metros cadrados onde os cans se tiran á auga, corren e xogan moi contentos, xa os ven. Óscar Nalla é un coruñés que viviu 14 anos en Londres. Alá estudou fotografía. Cando retornou a Galicia, comezou a facer unha serie de vídeos que retratan o día a día nas nosas vilas. Con eles busca captar a esencia de cada lugar. O seu éxito está sendo viral. Unha mirada cae pausada sobre Galicia. Sei que é verdade que lle din bastante o tema do dron, pero agora gústame moito a videografía estática. É esperar a que pasen as cousas, sen ter que mover a cámara. Se tú te lembras de mí. Pois o mellor o día inteiro, Para logo reflectilo en Instagram. Así percorreu e retratou Malpica, Ferrol, Corme, Pontedeume ou Porto do Son, pero foi en Betanzos onde comezou con estes vídeos que teñen un sutil obxectivo. A esencia de cada lugar. Podes estar uns kilómetros de distancia e vivir as cousas de diferente maneira. E captando esa variedade, esa riqueza do noso país, os seus vídeos foronse facendo virais. Estamos con un ritmo bastante frenético, non? Entón, intento como pausalos un pouco. O meu soño é facer unha película algún día. Que sea... que non me sae a palabra. Powerful, no sé, potente, ¿no? Mira que eres linda. O poder de deterse a contemplar. Qué preciosa eres. Despedimos un venres que non é un venres calquera. Ábrense as portas da fin de semana máis festeira do ano. Quedamos con 3 citas. A primeira, en Nada na Coruña, ás 11:30 desta noite, a Batalla Naval. A segunda, o domingo en Vilagarcía, Festa da Auga. E, por suposto, non hai San Roque en Betanzos sen o tradicional globo. Será o domingo á noite na cidade dos Cabaleiros. Escollan e gocen. Esperámolos aquí de novo o luns.